la paz empieza en casa. E nos presentamos con este proxecto e nos deron o primeiro premio a nivel de Estado, que, bueno, que é un superpremio, porque además hai moita pasta e moitísimo recoñecemento. Tuvemos que ir aí a Asturias, ao centro Ney Meyer, a buscalo, foi super emocionante, fomos un grupo de profes, bueno, moi bonito. E ademais, aí creamos grupo de profes que traballábamos, e iso está guai, porque moitas veces estar traballando, porque eu levaba bastantes anos traballando, bueno, prácticamente en soidade, de vez en cando contaba con alguén, pero ese alguén se marchaba e tiña que volver a empezar de novo, e desta vez parece como que abromou aí un grupiño, non? Agora, no instituto, quedou o diploma do premio do Ministerio, que o vedes aí marcado, unha bata tuneada por unha rapaza, que veredes que lle puxo aí o símbolo do feminismo, e o eslogan do proxecto Bata, non? A bata, pon a bata, a idea que poñamos a bata e que a bata é boa para todos e para todas, non solamente para as mulleres. O ano seguinte, o proxecto Bata seguiuse prolongando e entón levamos as batas ao pilón, porque fixemos o roteiro por colla. Se alguén non o coñece, o roteiro por colla é unha maravilla que fixeron basicamente a xente do Departamento de Sociais, e a verdade que é unha pasada, porque é descubrir colla co roteiro, porque está todo con códigos QR, ti vas entrando nas distintas partes do barrio e vas escoitando os audios de especialistas, tanto de arqueoloxía como de urbanismo, de movimento social da veciñanza, todo o que se foron conseguindo, a Bouza e todo iso, coas entrevistas coas persoas implicadas e tal, e vas achegando até o barrio. Pero unha das cousas que nos parecía máis curiosa salientar no roteiro por colla eran os pilóns, os lavadoiros, non? E entón fixemos tamén o roteiro coas batas os pilóns o ano seguinte. E nos parecía interesante ver como o pilón tiña algo que logo foron perdendo as mulleres a medida que mercaban lavadoras, iban lavando na casa, perdían ese centro social que eran os lavadoiros, onde se encontraban, onde intercambiaban, onde facían ese encontro tan terapéutico e tan sano para compartir, etc. E, bueno, pois levamos a lavandeiras a falar ao instituto. Claro, estas mulleres que sin estudios e sin nada, mulleres que se dedicaban a lavar a súa roupa e a lavar pa fora, que se chamaba tamén daquela, non? E viñan ali a contar como lavaban, que facían nos lavadoiros. Claro, os rapaces flipaban, non? De ter aí esas mulleres que ninguén lles dá cuartelillo a esta xente para falar de cousas tan potentes que se viviron noutras épocas. E contaban tamén como moitas das colegas, cando meteron a lavadora na casa, entraron a deprimirse porque non tiñan esa posibilidade dese encontro tan doado e tan cotidiano como era o pilón.